Nesta cooperativa realizan dúas actividades ben diferenciadas. Por un lado, ocúpanse de traballos de serigrafía, dende reclamos publicitarios ata vestiario laboral, pasando pola impresión de bolígrafos ou adhesivos. Un dos socios, hoxe o deseñador da empresa, é o que primeiro se desenvolveu nesta área e no 95 constituíuse a sociedade que na súa outra actividade dedícase á restauración de arte sacra. Posto que o nivel de responsabilidades e a aportación que cada un tiña que facer era similar, e a organización era de iguais, xente iguais, pois non iba a haber un jefe como tal, íbase a funcionar de un xeito pois igualitario, digamos, igual responsabilidade, igual aportación de cartos, pois se entendeu que o máis interesante era o modelo cooperativo. Isto é a gran diferencia entre unha sociedade limitada, unha sociedade anónima, e, por outra banda, unha cooperativa. Quen manda realmente son os socios traballadores e o concepto é claro, un home, un voto, independentemente dos cartos que teña aportado por cuotas voluntarias a maiores das obligatorias. Esta actividade é secular. O sector, aínda que mecanizado nalgúnas partes do proceso, conserva moito do traballo artesanal, pola ampla variedade dos soportes susceptibles de serigrafar. En expansión, esta arte atopa na publicidade o seu filón. Dedicámonos ao que é a serigrafía textil e publicitaria, basicamente. Imprimimos, facemos todo o proceso de impresión en calquer artigo que non sea papel. Para papel xa están as imprentas, entón todos os outros artigos que se ven personalizados, que se ven impresos, pois basicamente se fan en serigrafía. Desde que o momento en que temos o dibuixo no ordenador, pois temos que vectorizalo para sacar unha calidad máis ou menos aceptable. Partindo dese original, pois hai que facer un fotolito que sería o que vamos a emplear despois para facer as pantallas de serigrafía. Nesta cooperativa son 7 os socios, deles 5 dedícanse á actividade serigráfica como comerciais, deseñadores, traballo no taller e administración. Os outros 2 traballan no taller de restauración de arte sacra. Neste tipo de cooperativa de traballo asociado todos poñen o seu labor e capital para a produción de bens e servicios para terceiros en condición de igualdade. Somos 7 e 4 na organización de xestión. Aparte que se renovan habitualmente, nos facémoslo cada ano para que todo o mundo participe na xestión e se implique no funcionamento non só do traballo, sino de xestión. Hai unha estructura fixa anual de socios e en diferentes campañas, a campaña de inverno que comeza ahora e na campaña de verán, que duran cada unha 3-4 meses, pois se necesita, se require acudir ao mercado laboral e contratar traballadores. En Galicia hai un total de 614 cooperativas de traballo asociado de distintos sectores.